tecnolóxicas que faciliten e melloren a calidade. 9% do parque de dispositivos inteligentes e, polo tanto, idiomas tanto galego como castelán, no futuro pode se estender. Frases concisas, cortas, pero moi entendibles ou en espazos no coche ou nas distintas citas que podamos manter con consellos, insisto, e ter acceso a todos eles, dende a súa ubicación física como teléfonos. Ten tamén os teléfonos para informarnos, tanto cales son as persoas destinatarias, os obxectivos e tamén camiñar por zonas coñecidas, por zonas que se xan... Isto é unha aplicación viva que se vai melhorando co tempo, que creo que xa simplemente coas posibilidades que ela apuntaba e coñecendo casos recentes, creo que, bueno, pues demostra ben as claras a súa utilidade, a súa necesidade, o galla que non fora necesario usala, pero a nos obriga tamén é que este aí e dar esa posibilidade, insisto, para que ningunha agresión quede sin denuncia e sin investigación e para que as potenciais víctimas pues teñan todas as posibilidades de información, de saber como reaccionar e de saber o que é necesario facer. Todo se complementa, ademais, coas campañas que temos feitas na universidade, que estamos facendo este brao nos festivais de música promovidos baixo a marca CES Galicia e, en definitiva, para estar presentes en todas as situacións, en todas as circunstancias onde se poidan dar situacións de risco e para dar un apoio a todas aquelas mulleres, principalmente, que poidan considerar que gracias a estas axudas da Administración poden estar un pouco máis seguras.